Bo día. Imos iniciar este pleno que ten un só punto. Podes pechar as portas, casi, por favor. Bueno, como va a ser un pleno de intervención de grupos, evidentemente non é goberno ou oposición, senón que van a intervir todos os grupos, vamos a establecer o regulamento e entón o propoñente ten 8 minutos e despois en cada intervención tedes 5 minutos. Se temos que facer máis intervencións, máis roldas, pois non hai ningún tipo de problemas. O propoñente, en este caso, creo que é o propio alcalde, se non me equivoco, e dicir que vinculamos esta cuestión de confianza á aprobación dos orzamentos. E non teño nada máis que decir. Entón, paso ya a palabra ao Partido Popular. Teñen 5 minutos, se así o estima. Unha cuestión de orden. Eu propoño que se pacten as intervencións, o tempo das intervencións, non teño inconveniente en que se pacten o tempo das intervencións e tamén que se faga como reza no propio regulamento. De menor a maior, quere? Non, me refiro a que os grupos interveñen de maior a menor. De menor a maior. Estou dicindo, se quere de menor a maior, que non hai problema. Eu era por darlle directamente. Sí, eu digo, os grupos interveñen de maior a menor e logo despois de menor a maior. Habrá dous turnos, non? Habrá o primeiro turno, un segundo turno e logo as conclusións. Un peche pequeno, non? 8 minutos, dixo 8 minutos para a primeira intervención, non? 5 minutos teñen. Según o regulamento que diga o secretario, o propoñente, nada máis. E logo despois? Despois vostedes teñen 5 minutos vostedes, e logo 3. Este é o tema. A segunda turno, 3. E hai conclusións ou non? Se queredes, sí, non hai ningún tipo de problema. Por mí, sí, vale. Dous turnos e conclusións, vale. Non? Pero queden claro, por favor, os tempos, non quero despois malos rollos, estas cousas, vale? Está desde o primeiro minuto claro. Sí, non, eu simplemente entón, o tempo que nos vostede faga falta. propón de menor a maior, quere, non? Entendo. Ou de maior a menor. Eu, se hai 3 turnos, dame exactamente igual. Empece vostede, gracias. Ten 5 minutos. Ben, moi bons días a todos. Hoxe, no Concello de Lalín, seguen vostedes a facer historia nesta corporación, pero, curiosamente, non por motivos positivos, sino máis ben todo o contrario. Se a pasada semana vostedes foron os primeiro executivo en traer, despois de muchísimos anos, os orzamentos a mitad de ano, iso sí, botándolle a culpa a motivos extraños e case sempre a oposición. Non é menos certo que por primeira vez traen os orzamentos no mes de maio e a xustificación dese retraso é por culpa da oposición. Eu quero asegurarlles hoxe aquí que se continúan con este tipo de actitudes cara á oposición, dificilmente terán a confianza non neste pleno que convocan vostedes como cuestión de confianza, sino o resto de outras cousas que realmente poidamos facer desde o Concello. Sin dúbida, os intereses do noso grupo van a estar por debaixo dos intereses dos lalinenses, pero o que non admitimos é que se nos tome por o pito do sereo e que nos boten a culpa das situacións que vostedes provocan. Vostedes botanlle a culpa sistemáticamente a que as cousas negativas que hai nesta corporación veñen por culpa dos demais, por culpa da oposición. Pero a realidade é ben distinta, como se sabe. Vostedes teñen un goberno débil, non por culpa do Partido Popular. Vostedes teñen un goberno débil porque xuntáronse 4 formacións para facer un goberno lexítimo, pero que, se teñen desavenencias entre vostedes, non teñen que botarnos a nosa culpa. O problema é interno, non é un problema dos demais, é un problema de un. O goberno débil provoca que eses desentendimentos entre un grupo que vostede mesmo como alcalde confeccionou, ao final, pois fai auga por todos os lados. E ao final, o problema non é que o PP este máis contento ou descontento. O problema é que os veciños de Lalín son os que pagan as consecuencias. Hoxe, vostedes continuarán ca súa política de plañideiras, laiándose
de que os males que vostedes teñen que son víctimas da oposición deste Concello. Vostedes son víctimas, pero engánanos constantemente. Ou polo menos xogan connosco con trampa. Eu creo que cando hai que negociar algo con alguén, cando menos, hai que ter a valentía de non tomarlle o pelo. Porque a mí se me tomas o pelo unha vez, pois pase. 2 ainda pode ser tamén froito da casualidade. 3 non é froito da casualidade. Por lo tanto, cando se fai algún tipo de trato con outra persoa, hai que cumplilo. Hai que cumplilo porque, ao final, o resultado é o que está ocorrindo aquí. Vostedes, co orzamento que rexeitamos o mércores pasado, sin dúbida, tiveron unha oportunidade única de poder pactalo, pero que dixéronnos que nos iban dar o orzamento ao cabo dunha semana ou 15 días, e iso ocorreu 4 meses despois. Por lo tanto, eu xa non digo que a xestión sexa regular. A xestión deste Concello, desde o noso punto de vista, está sendo mala. A xestión está sendo mala, pero sobre todo cando, para presentarse este orzamento, como é perceptible, houbo que meter a liquidación do 2016, un orzamento feito exclusivamente por vostedes e administrado por vostedes. E cando comprobamos que do orzamento que fixeron vostedes en exclusiva, máis de 1,5 millón de euros, máis dun 1,5 millón de euros. E digo máis porque é bastante máis. O que ocorre é que o que pillamos daquelas partidas máis significativas quedaron sin gastar en temas tan importantes como emprego, como rural, como comercio, como parques e xardíns, como promoción deportiva, tendo o campo de fútbol manga por ombro, porque que se fixo no campo de fútbol en 2 anos, que eu saiba, nada. Pero nada, nin siquiera o mantemento, porque se houberan feito o mantemento do campo sintético probablemente duraría máis. Nós xa cometemos un erro co campo sintético, e é que o primeiro que se fixo durou pouco por falta de mantemento. Bueno, pois o mantemento do parque do campo de fútbol siga a ser desastroso, pero o problema é que non se fixo nada sobre os proxectos que nós tiñamos ali, que eu entendo que non queiran facer os proxectos que tiña o Partido Popular, pero cando menos podían facer algúns de vostedes da vosa creación. Son vostedes un goberno do populismo extremo, por eso non imos apoiar esta moción de confianza, basicamente das redes sociais, ou viven inmersos nas redes sociais, da prepotencia con respecto á oposición que despois queren negociar, das ocurrencias, e a vista do que lles conto, señores do goberno, eu creo que o enemigo de Lalín, como queren afirmar vostedes, non é o PP. O enemigo de Lalín e dos lalinenses, que é o peor, son os escándalos que vostedes nos obsequian cada pouco, cando non é unha cousa é outra, pero case sempre hai algún sobresalto, e que, desde logo, é a primeira vez que se produce na historia de Lalín. Moitas gracias, señor Crespo. Entendo que agora é compromiso por Lalín como segunda forza con máis representación. Moitas gracias. Hola, bos días a todos. Bueno, eu quero empezar dicindo que aquí estamos traendo unha moción de confianza para poder sacar unhos orzamentos adiante. Ustedes todo queren vincular a que non confían ou non no goberno. Isto a este grupo non nos importa. Consideramos que como oposición forma parte do xogo. O que nos queremos é que lle expliquen aos veciños que non aproban un orzamento para poder atender ás súas necesidades. Ese é o primeiro punto que quero tratar. Levan todas as argucias que teñen políticas aos extremos para poder poñer a trancos. Nós intentamos salvalos polos ben dos veciños e facer todo o posible por levar as cousas adiante. Deberían decir claramente que buscan facernos un bloqueo para despois poder salir á prensa dicindo que non facemos esta ou outras cousas. Como ben decía no inicio, esta moción de confianza ven ligada a un orzamento. Aquí non se fala do orzamento en ningún momento. Volvemos ao pleno anterior. Entonces, deberíamos falar do orzamento, que é o que aquí tratamos de defender. E deberían explicarlle aos veciños que este orzamento traémolo agora, porque antes non foi posible, porque recórdolle que en agosto houve unha modificación dunha instrucción que nos fixo contar con 800.000 euros, houve que facer unha modificación e todos os trámites. O persoal é o que hai, se está facendo unha cousa, non pode estar facendo outra. E como se lle encha a boca dicindo que nós inexecutamos, debería decir
que hai moitas inexecucións, como a das pistas, que foron pola súa culpa e se non revise a acta do Pleno. Non somos ningunhas plañideiras, aquí estamos para traballar, e así o facemos. Nos non xogamos con trampa en ningún momento. Estou farta de escoitar na prensa que do borrador que lle dimos ao que aquí trouxemos que non se parece. Mire, señores, é exactamente igual, cíñese a realidade, xo expliquei aquí. O único que non se fai é incorporar a regularización catastral porque non temos un informe técnico que avale para poder introducir eso como ingreso. E, ademais, está sacado, se fixeran o traballo a fondo, estudiaran o corpo do orzamento, verían que están sacadas as modificacións de crédito, que teñen unha incorporación inmediata. Entón, se iso suman, ben que as partidas son correlativas. Fíxose así porque é máis operativo contablemente e así non lo indicou a señora interventora. Teñen aí para preguntarlle o que estimen oportuno. Este orzamento está cadrado e incorporados os acordos de pleno que resultan executivos. Entón, creo que deixen de decir que non houve vontade de mandarlle un informe ou un orzamento, ou que non o elaboran os técnicos. Mire, que iso mo diga a xente da calle podo entendelo, pero que usted teña o valor de decir en prensa que non elaborou un orzamento un técnico, dígame, se non o elaborou unha interventora, que non vai elaborar? E tamén me gustaría que lle explicaran aos veciños como van a defender que non aproban un orzamento no que temos que facer unha achega para podernos beneficiar do DUSI e que por votar en contra que podemos perder 6.200.000 euros para beneficio dos veciños. Pola miña primeira intervención non quero dicir nada máis. Moitas gracias. Partido Socialista. Bos días a todos e a todas. Bueno, tras 2 anos de goberno, vimos este pleno a debatir sobre unha cuestión de confianza. Din que, bueno, que a primeira vez, pois, eu creo que debatir sobre cuestión de confianza, meter de mandato, xa casi é algo que debería estar regulado, e que non vexo ningunha anomalía por debatir sobre estas cuestións. É moi importante, neste caso, vinculados a orzamentos. Miren, hai 2 anos o pobo Lalín decideu, todos sabíamos o que podía ocorrer. Si o señor Crespo Iglesias e o PP mantiñan a maioría absoluta, habería un goberno do Partido Popular. E se non a mantiñan, pois as forzas do Cambio Unida procederíamos a poñernos de acordo, como así fixemos, e consolidar e facer un goberno. E puxémonos de acordo, non sei, e creo eu que ningún só votante da maioría social que votou o cambio entendería que non fora así. Por lo tanto, a legitimidade deste goberno e de todas estas forzas que o compoñemos é máxima. Temos un goberno de integración de 4 forzas, distintas sensibilidades, pero unha folla de ruta común, que é consolidar o cambio en Lalín. É certo que estamos sufrindo un embate continuo pola oposición, que a oposición agora pois non é a mesma oposición que resultou das urnas, sino que é unha oposición cambiante a que se uneu pois un concelleiro tránsfuga. Realmente eu quero dicir á oposición que a mellor masa de unión deste goberno é esa alianza que teñen vostedes. Esa é a mellor masa de unión que nos temos. A historia nosa, dicía Allende cando era asediado, e ora a xestión do Concello nosa. E, polo tanto, a nós nos toca tratar de sacar adiante estes orzamentos e para eso traemos aquí esta cuestión de confianza. Este goberno, mentre estivo a maioría, foi un dos primeiros de Galicia en traer uns orzamentos a pleno no ano 2015, as contas do ano 2016, e aprobalos. Foi dos primeiros de Galicia, mentre estivo a maioría. Por lo tanto, que mudou aquí? Que non permiteu que este ano, no outono, como é habitual, o principios de inverno, que este ano non trouxéramos orzamentos aquí? Pois é evidente, non? É dicir, corrompeuse a vontade dos veciños e veciñas de Lalín, algo que ninguén pode dicir que sexa edificante para nós. E, sen dúbidas, é esa anomalía que nos trae aquí, a esta cuestión de confianza. Pois mesmo as leis do Estado recollen que nos debates que poden cambiar o sentido dun pobo, o cambio de alcaldía, como unha moción de censura, pois eses concelleiros, por lei, non poden decidir un cambio de goberno. Por lo tanto, xa de entrada, todos sabemos que a posibilidade de unha moción de censura é inútil.
Este goberno chega aquí 2 anos despois sen hipotecas. Logo abrir as fiestas do Concello, mellorar na vida democrática, dar participación aos cidadáns. Boa parte dos nosos primeiros meses de mandato, primeiro ano, dedicámonos á responsabilidade. A responsabilidade de corrixir erros moi graves do pasado. Erros que, en certa medida, eran unha hipoteca, pero non deixamos a nosa responsabilidade de lado. Todos saben que gran parte dos primeiros investimentos que tuvo que facer este goberno, en grande medida, foron provocados por eses erros do pasado, como foi a compra do parking ou como foi o arranxo da Rolda Este, é dicir, casi 4 millóns de euros dos primeiros investimentos deste goberno dedicáronse a solventar eses erros, con responsabilidade. Non quero botar unha carga sobre o goberno anterior, só digo que non nos agochamos e seguimos con esa responsabilidade. É dicir, que este non é un goberno que, digamos, non queira deixar de lado as necesidades e os intereses do veciño de Lalín. A cuestión de confianza vai sobre o alcalde, normalmente, e nós, desde o Grupo Municipal Socialista, queremos ratificar a nosa confianza no alcalde Rafael Cuíña, porque compartimos folla de ruta, porque cumpre os acordos pactados co noso grupo e porque, sobre todo, o que nos move é consolidar este cambio en Lalín. Sabíamos que as 4 forzas isto non iba a ser un camiño de rosas, pero ante esta situación eu apelo ahora mesmo ao Partido Popular, que teña altura de miras, que non manteña un bloqueo miope, que non beneficia a ninguén, só prexudica aos cidadáns. Eu creo que o Grupo Popular pode expresar, e debe, se quere, legítimamente, pois, as críticas e a desconfianza cara a este goberno. É legítimo, forma parte deste xogo. Pero se opta por votar contra esta confianza, contra esta cuestión de confianza que impide a aprobación dos orzamentos, eu pregolle ao Partido Popular que non tarde nin un día nin 2, se así logra acordos co outro concelleiro, en presentar unha moción de censura. Que a presente, sin esperar, eso sí, quen a perda para a súa casa. Porque isto ten que, o xogo democrático debe ser así. Se comete irresponsabilidade de vir unha moción de censura, quen a perda para a súa casa. Moitas gracias, señor portavoz socialista hoxe. Por o grupo da PAC. Adiante. Ben, bo día. Decía o Partido Popular que nos gusta moito facer historia. Eu realmente quero manifestar aquí neste pleno, neste día no que presentamos a moción de confianza, que estou plenamente orgullosa de facer historia. É dicir, hai 2 anos xa fixemos historia. Todos os que estamos aquí formamos un goberno alternativo, un goberno de cambio, seguimos loitando por ese cambio. Eu, nese sentido, sinto tamén orgullosa por eliminar os 25 anos de mandato caciquil, dun goberno caciquil unipersoal e de dereitas, porque isto sí que quero deixar claro, decir, porque aquí tamén hai unha cuestión ideolóxica. É un goberno de dereitas, un goberno do Partido Popular. Por iso, eu particularmente estou do outro lado, por iso formei goberno coa xente co que estou gobernando. É dicir, non acredito na dereita, non quero un partido de dereitas, e isto creo que é completamente legítimo, porque é incluso un debate ideolóxico. Por iso estou aquí, por iso vou apoiar o alcalde Rafael Cuíña e por iso seguiría apoiando este goberno. Por unha cuestión puramente tamén ideolóxica. Porque neses 25 anos de goberno caciquil clientelar eu estou completamente en contra. Por iso formei tamén parte da agrupación de electores Plataforma Aberta Cidadá, porque quería unha alternativa, quería un cambio. E dese cambio non me vou mover nunca xa máis. Porque ideolóxicamente eu estou nunha posición bastante diferente do Partido Popular e síntome completamente orgullosa. Iso para empezar. E sigo dicindo que este orgullo que me move é o orgullo do cambio. Non estamos vendo xa a nivel do noso país que estamos asistindo a un cambio político, un cambio de alternativa. E nós formamos parte dela. Nós, dende este goberno, un proceso de cambio que empezou xa nas eleccións municipais e continúa agora, nunca me vou desligar del,
porque nós, dende os municipios, dende as localidades, comezamos o cambio. E dende logo que o Partido Popular non lle gusta, claro que non lle pode gustar un cambio, porque obviamente, ideolóxicamente, a forma de gobernar é completamente diferente. E iso é así. E por iso actúan desta maneira. Ademais, non é que xa esteamos ideolóxicamente do outro lado. Eu tampouco acredito en vostedes, é dicir, se nos presentamos ás eleccións e se formamos goberno e se presentamos unha alternativa é porque realmente o que había non nos gustaba. E continúa non gustándonos. E continúa non gustándonos tampouco a forma que teñen de facer oposición. Porque no pleno do pasado mércores non aprobaron os orzamentos que preparamos, pero que foi tan lamentable que ni sequera presentaron unha alternativa a esos orzamentos. Non había alternativa. E nós como goberno cumplimos. E nós como goberno estamos do lado da cidadanía. E iso dixémolo no primeiro momento. Si, do lado desa cidadanía comprada por vostedes durante 25 anos, porque iso sí que quedou iso sí que se ve. Iso sí que se ve neste goberno, sí. Sí que se ve neste goberno. A rede clientelar do Partido Popular é noxenta. E iso é así. E iso vese na xente, vese na rúa. É noxenta. E, dende logo, vostedes di que a nosa xestión é mala. Eu realmente empezaríame a preocupar se dentro do Partido Popular manifestará de según eloxio este goberno. Aí sí que me empezaría a preocupar, no momento no que nos eloxiedes, porque non estamos no lugar completamente diferente a vostedes. Porque, en primeiro lugar, e sigo repetindo, non somos a dereita. Ideolóxicamente non estamos na dereita. A dereita ten un aparato moi concreto que se foi labrando ao longo de moitos anos. E nós non. E tamén estou moi orgullosa disso. Hai 2 anos empecé un proceso de cambio con moitos compañeros e compañeiras e formamos goberno, e sigo confiando neste goberno, e seguirei confiando na nosa praxe política e non na praxe política do Partido Popular, porque é un partido de dereitas e seguirei no dicindo. Ideolóxicamente é así. Non queren aprobar os orzamentos, pois non os aproben. Tengo un minuto máis. Pois non nos aproben, pero eu, dende logo, seguirei confiando neste goberno. Hai 2 anos comprometíme. Eu e a agrupación de leitores, a plataforma Verticida, comprometímonos con este goberno. Seguiremos comprometidos co mesmo, seguiremos loitando. Eu seguirei loitando polo cambio, porque é no único no que creo hoxe en día. O único. E o panorama político así o di. Moitas gracias. Moitas gracias. Cambiamos micrófonos ou non? Venegas, ten a palabra. Bos días. Bueno, para o que vostedes é un problema, para non ser unha virtude. Para o que vostedes é un sumatorio de forzas políticas para o cambio, como problema para non ser unha virtude, como xeito de dialogar, de consensuar e, desde logo, cambiar dinámicas de goberno e cor de goberno, desde logo, desde a ditadura. Miren, hoxe é unha cuestión, non? Non ten nada de extraordinario este pleno, nin é ningún problema. E precisamente porque nos estamos amparando nun instrumento que presenta para superar situacións de bloqueo como a que vostedes teñen con este goberno. Non estamos inventando nada, estamos facendo algo que nos permite a lei e que precisamente está concebido para que unha posición como a que vostedes representan de 10+1, cambiando a vontade popular da cidadanía, teñamos a capacidade de gobernar. Eso é no debate que nos atopamos hoxe. Unha situación, por certo, claro que provocada por vostedes. Por suposto que provocada por vostedes, como lle vou ir dicindo ao longo da miña intervención. E, sobre todo, cunha actitude, eu xa lles dixen o vernos pasado que estaban botados ao monte. E reafirmo cando digo esta cuestión, porque creo que vostedes minten e enlaman, desde logo, o campo político en Lalín. E digo isto porque como poden decir que este goberno non quiso pactar os orzamentos? É que minten descaradamente. Vostedes saben de sobra que nos quixemos pactar os orzamentos. Por eso chegamos hasta aquí. Se non nos isto podíamos facelo no mes de outubro. E daban as contas, como vou explicar. Pero este goberno, cunha responsabilidade, e para ter maiorías amplas, decidiu agardar por vostedes.
A vostedes nos sentamos nunha mesa de negociación sin ningún tipo de línea vermella, máis que os intereses xerais, onde toda a capacidade de incidir precisamente nos investimentos, sin ningún investimento pechado, ningún, absolutamente ningún, e onde vostedes teñen a excusa peregrina de decir, claro, que non refliten propostas de vostedes, pero como van refletir se vostedes non quixeron negociar? Se vostedes fixeron 0 propostas, se vostedes chegaron e se sin discutir absolutamente nada. Digan a verdade, que pode ter certo grado de legitimidade ou de entendemento en clave política que a oposición non pode votar uns orzamentos a favor ou absterse. Se salientes, pero non mintan. Non mintan. Porque, ademais, un orzamento non é unha cuestión que podamos falar en termos de intencións políticas, porque quedaba, obviamente, refletido céntimo a céntimo no apartado inversor todas ou no resto de gastos todos os acordos que ali tivéramos. Ou, como non, o espectáculo dantesco que fixeron esta fin de semana, onde contan verdades a media e, sobre todo, minten. Como poden referirse a unha liquidación nos termos que se referiron? Adiántolles que, obviamente, hoxe non é o lugar, pero que van ter a contestación que merecen do mesmo, non? Quítense as caretas. Quítense as caretas. Non queiran ir do que non están sendo. Son uns irresponsables. Están condenando o pobo de Lalín a demorar uns orzamentos, que saben vostedes que é inevitable que os teñamos. Porque non está na súa man. Eu escoito a veces que alguén di, no, eu teño un compromiso de manter este goberno. Mentira. É que vostedes, coa variación de maioría, aquí efectivamente perdimos a maioría absoluta, pero vostedes non teñen capacidade de cambiar este goberno, porque precisamente as leis dirixidas ao antitransfugismo así o impide. Así o impide. E claro, alguén que se lle aplica unha lei antitransfugismo, normas antitransfugismo, é porque é un tránsfuga. Si non é imposible que se lle apliquen. Verdade que sí? E esta moción de censura que poden usted presentar despois de hoxe, se votan en contra do que esta cuestión de confianza, é imposible que prospere. Por iso lle fago un chamamento público que critiquen o que teñan que criticar deste goberno. Faltaría máis. Home, faltaría máis que alguén dubidara de que teñen todo o dereito a facelo e faremos cousas máis. Pero vostedes saben que se tumban esta moción de confianza, o único que van lograr é demorar un mes máis 15 días de exposición pública a aprobación dos orzamentos. Un minuto máis de cortesía. Porque non teñen ningunha capacidade de que esa moción de censura vaya adiante. Reflexionen, voten incluso convidos para que voten todos a gasún que se absteña en contra, pero non condenen os veciños de Lalín, non poñan en perigo os investimentos, non poñan en perigo os fondos europeos, non poñan en perigo, en definitiva, a xestión dun goberno que legitimamente está gobernando este concello. E iso pedimoslo claramente, e é o único que van lograr. Outra cousa sería que vostedes tiveran capacidade de mudar este goberno, pero non a teñen. Reflexionen nese sentido, non fagan desde logo un xesto irresponsable. Mire, perdón, teño que interrumpirlle en lógica o que lle fixen aos demais, de acordo? Sinto. Considero non escrito. Dinlle tamén un minuto máis de cortesía. Este pobo, este concello, convirteuse nun nido de traicións, de rencor, de vingar o pasado. Fai pouco, neste concello, fai un ano, persoas, mesmo eu, recibían a pregunta de que che pasa co alcalde. A día de hoxe a pregunta xa non é esa. A día de hoxe xa non é que che pasa co alcalde. A día de hoxe xa é que lle pasa ao alcalde contigo. Neste concello podo afirmar houbo xente dentro do goberno que xa non quería estar e que quería marchar. Aquí non se respetaron cuestións tan básicas como os dereitos fundamentais das persoas, xa non só dos concelleiros. Tránsfuga, serei tránsfuga, pero son un tránsfuga ético. Son unha persoa que cumple co que prometeu diante da súa xente. Son unha persoa que loito pola democracia e que loito pola figura dun concelleiro non adscrito, que loito sin querer facer daño, que loito polo cambio e que demostro que quero o cambio porque en ningún momento falei con nadie de moción de censura e pasei a un posto no cal se me inhabilitaba o meu voto para esa moción de censura. Eso sí que é estar por encima
de calquera posibilidade de etiquetarme como tránsfuga. Miren, señores, xa non estou eu só. Volvo a repetir neste Concello. Para cando é ese xuicio contra o Concello no que máis adiante vai estar Rafael Cuíña citado? Por que o señor alcalde ten que, con un decreto de alcaldía, mesmo esta semana, impoñerse e coller unha competencia da Xunta local, da Xunta de Goberno local? Que pasou nesa Xunta de Goberno local? Houbo alguén que dixo que non estaba disposto a votar esta decisión do alcalde? Miren, señores, Plantadeza, dixen que non iba a ser cómplice das actuacións contra a Plantadeza, as difamacións públicas contra esa empresa, e aquí me manteño, sin cambiar unha coma. Vostedes quixeronme levar diante dun xuiz en reiteradas ocasións, e aquí estou aguantando da miña vela. Miren, señores, as firmas falsas do Corpiño, suplantar identidades, eso é o que sabe facer este señor alcalde. A miña vontade non a suplanta ninguén. Loito por ter o meu voto e a miña dignidade. A miña palabra e a miña vontade non a suplanta ninguén. O WhatsApp de Rueda, hasta aí podíamos chegar, señores. Suplantar a identidade dun conselleiro da Xunta de Galicia. Este goberno é un niño de cómplices que se inmolan por Rafael Cuíña. Eu non me inmolo por Rafael Cuíña. Eu non estou pola labor de abogar e defender as políticas de Venezuela. Eu non teño medo e eu non quero que o pobo de Lalín teña medo. Hoxe en día, moita xente se pon en contacto comigo para pedirme cousas e acotan sempre ao final: por favor, non me delates, non digas que son eu. Eso é a aberración máis grande que pode pasar neste pobo. Si é mentira todo o que estou dicindo, que me leven diante dun xuez. Si son un tránsfuga ético ou non ético, que mo leven diante dun xuez para que ese xuiz diga si a miña vontade se comprou ou non se comprou. Pero reitero, aquí para xusticiar erros do pasado, decisións de familias, as mismas familias sempre, eu non estou para eso. Pensei que este señor alcalde tiña aprendido da política e da súa familia. Dime conta de que non foi así. Non puiden seguir neste goberno porque son demasiados erros. Xa non vamos caer en citar tamén o espionaxe falso que houve aquí. Por imposición non se fan as cousas, señor alcalde. Vostede non pode pegar un golpe en riba da mesa para amedrentarme. Vostede non me pode chamar á alcaldía para decir que esa persoa que pon por encima a miña, que é unha persoa do povo, ten maior confianza con concelleiro. Sinto moito haber tido perdida a confianza, pero hoxe síntome xa non só, porque hai moita xente que perdeu a confianza deste alcalde. Hai xente que o vai levar diante dos tribunais. Non se responden as preguntas do concelleiro non escrito. E reitero, aquí non se están cumplindo, non se está tendo en consideración os dereitos básicos desta persoa. Queda demostrado facilísimamente na expulsión arbitraria que sufrín no pleno do Concello de Lalín. Vostede ven dunha forma de ser autoritaria, ven dun mundo privado onde se poden facer as cousas porque vostede paga a quen lle fai o traballo, pero eu non son o seu obreiro, o pobo de Lalín non é para nada a canle para poder chegar a sitios superiores, e vostede non vai utilizar cos fondos, do Concello de Lalín para facer a súa publicidade, para facer a súa campaña electoral un ano antes de que sexa, ou 2 anos antes de que sexa a campaña electoral. Moitas gracias, señor Cruz. Empezamos un segundo turno de 3 minutos. Ten a palabra o grupo mayoritario da oposición. Adiante. 3 minutos. Ben, con respecto, intentarei cumplir cos 3 minutos que me dio o señor alcalde, pero sepa que no reparto de tempos hai trampa, vostedes falan de ser un goberno único e por falan 4. A mí pareceme moi ben, son 4 grupos que compoñen o cuatripartito, pero esa é unha trampa. É unha trampa saducea que vostedes non se dan conta. Sí, pero bueno, non se preocupe, eu teño 3 minutos igual, o sea, o Partido Popular ten 3 minutos igual co concelleiro, o bloque que sacou un concelleiro. Pareceme perfecto, pero non é normal. Perdón, se vostedes queren que sexa así... Unha cuestión. Señor secretario, estamos incumplindo algún tipo con respecto ao regulamento? Pero se eu non falo de incumplir, é que vostedes encheselles a boca... Estou preguntando ao señor secretario. O regulamento fala de 2 grupos, en principio.
principio, eu non vexo ninguna irregularidade. Moitas gracias, ten 3 minutos, moitas gracias. Ben, si eu non digo que non sea legal, digo que non é ético. A ver, volvo a parar. Eu non digo que non sea legal, digo que non é ético, porque claro, vostedes intentan facer unha cortina de fume os 4 grupos para que eu lle entre o trapo do que di a PAC, do que di Vilariño ou do que di Teresa, ou que di o PSOE, e non responda realmente o que realmente interesa neste caso, que é a moción de confianza. Mire, déxense de, quítense a careta. Eu entendo. Tengo tempo iniciado, moitas gracias. Eu entendo, se non hai ningún problema, señor alcalde, vostede cando estime que me debe quitar a palabra, quítenme, xa está, non hai ningún problema. Se vostedes queren que sexa así, que sexa así, alá vostedes. Eu creo que non é lexítimo, pero se vostedes creen que non hai ningún problema. Unha cuestión de formas. É legal. Señor Crespo, é legal. Señor Crespo, unha cuestión de formas. Cando iniciamos o debate, dixemos claramente 5 minutos, 3. Ahora venos con este tema. Perdón, é que Perdón, é máis, como eu sei que ten unha facilidade de palabra que se dilata no tempo, dille un minuto máis de cortesía como lle dixe, de acordo? Igual que lle dou... Igual que algún outro. Ao que vou, ten 3 minutos, por favor, vale. Mire, si vostedes... Eu entendo que o grupo de goberno é non son 4 grupos de goberno. Non son 4 grupos de goberno. Entón non responde aos grupos políticos, non o grupo de goberno, vale? Cada grupo é individual. Ben, bueno, sodes 4. Leva 15 segundos. Sodes 4. Non se preocupen, e non me interrumpan, por favor. Mire, vostedes viviron unha etapa moi feliz, esa etapa happy, cando chegaron aquí. Toparon todo feito, entón, claro, era feliz. Eran felices, concho, pero como isto de gobernar mola, isto de gobernar é moi interesante, que guapos son. Por fin quitamos o PP do goberno a calquer precio, quitámoslo do goberno, pero isto mola. Entón pensaron que todo o campo, todo o monte era orégano, e resulta que o monte non é orego, e resulta que ao acabar o primeiro ano houbo que xestionar, e ao poñerse a xestionar é onde realmente toparon os problemas. Mire, aquí hai 4 grupos que conforman o goberno cuatripartito, e o que os move non é o que acaban de decir aquí. O que os move é o interés, ás veces persoal, pero dun mismo afán. Aquel lema antigo da época do franquismo da feira do cocido, xunguidos polo mismo afán. Por vostedes están xunguidos polo mismo afán, e o afán é lexítimo, pero non é outro que manter o cuatripartito vivo. Aínda que aquí os cenifican como un niño de rosas, saben que máis ben é xusto o contrario. Eu, se non me retrotraigo ao último ano, comprobo a escaramuza que houve tra a PAC e máis o Bloque Nacionalista Galego, onde o goberno trouxe aquí unha proposta para unha dedicación exclusiva para o BNG, e a PAC se botou fora. Iso é levarse moi ben, iso é ter unha armonía perfecta. Despois, 5 minutos despois, Juan José foise a concelleiro nun escrito polos motivos que supoño que son os que acaba de decirnos, que non entro nin salgo, pero que algo pasaría, e un concelleiro non se vai así por así, iráse por algo. Despois vostedes, cando están gobernando, resulta que non se dan conta que hai que cumplir con as prescripcións técnicas e perden subvencións e perden actuacións que serían moi boas para o Concello de la Liña e para o conxunto dos lalinenses. Mire, en definitiva, nos toca nos facer a oposición, que é un mandato do povo. E ainda que quedamos a poucos votos da maioría absoluta, estamos legítimamente na oposición. E aí é onde queremos estar. Aí é onde queremos estar, que é onde nos puxo o povo e onde nos toca. Pero mire, nós somos o grupo maioritario desta corporación, mala que vostedes lles pese. E mire, señor Vilariño, nós, moi lonxe de querer bloquear o Concello, facemos unha oposición cunha dignidade absoluta. Cunha dignidade absoluta. Mire, en 25 anos que eu gobernei esta casa, nunca a oposición me votou uns presupostos a favor. Nunca. Nunca votou un presuposto a favor. Por tanto, eu entendo porque é lexítimo que a oposición faga eso. Vostedes pídennos a nós o que a nós nunca nos deron. Por lo tanto, mire, é perfectamente lexítimo que o fagamos. E mire, señor Vilariño, aínda que non o vai a reconocer, a diferencia entre nós e, por exemplo, o seu partido, é que mentras que en Pontevedra a oposición maioritaria e enmendou a lores os orzamentos que el traía para que despois se os lobaba a moción de confianza tuvera que aprobalos, nós non enmendamos os orzamentos que fixeron vostedes. Saben por qué? Para que sexan vostedes donos do carro e non nós. Moitas gracias, señor Crespo. Pero, por favor, se non acabei a intervención. Dinlle un minuto máis de cortesía. Pero que minuto máis de cortesía? Estoulle dicindo que me dé a palabra porque non é normal que nós estemos contra 4 grupos. Ten a palabra a concelleira de Compromiso por la Liña, Teresa Varela. É increíble.
É increíble. Así, esa é a democracia deste povo. Esa é a democracia deste povo. Non me Teresa deixa Varela, concluir. por favor. Non se preocupe que Moitas gracias. concluirei. Non se preocupe que concluirei o que me parezca o mellor posible. Señor Crespo, O sea, a ver. 3 minutos. Espere, Sí, sí. señor Crespo. Está perfectamente claro, ningún problema. Vostedes Señor Crespo, continúan ca súa... a ver, eu non teño ningún ca súa- problema. Eu non teño... Non vaya por aí, por favor, que non é o que estou pretendendo. Pero se estou Escoite, pero sintetizando todo... déxame falar un minuto, por favor, 30 segundos. Non estou pretendendo nin estamos facendo o que acordamos, de acordo? E eu non teño ningún problema en que fale máis, de verdade, que non teño ningún problema, pero vamos, por favor, a levar ben o tema e non andarnos cabreando por isto. Eu dolle máis tempo de cortesía, non teño ningún tipo de problema, de acordo? Non o busque como un enfrontamento que non é o que estou buscando. Eu dolle, se quere, un minuto de cortesía, non teño problema, vale? Pero non estou buscando ninguna lea con isto, de acordo? Por favor, concluya se tan amable, veña. Concluya se tan amable. Bueno. Estamos como os nenos pequenos. Non me tomo pelo. Quítame a palabra 2 veces e agora volveme a dar. Pero A nos- ver, vamos sexamos serios. Mire, se me queda dar un minuto de cortesía, non mo venda como unha, Bueno, veña, un vamos tema tremendamente facer- exitoso. de acordo, mire, non mo voulle venda, demostrar- fago e punto. Como vexo que... Que non se preocupe, demo nas conclusións. A ver, é Cantos que nas son as conclusións ten un minuto. Entón As non quero. conclusións era un minuto, Claro, Pois dixo o moi señor ben. secretario. Pois entonces, Fale ahora. demo nas conclusións. A ver, Pero es que aquí, o é sea, que isto- aquí no se prevén las conclusiones no regulamento. O sea, las conclusiones é cortesía. vostede entre que me todos acaba os de, grupos. vostede que me acaba de decir a min. O sea, o normal é dar conclusiones, pero no regulamento, se aplicamos o regulamento que nunca se aplica, pues non hai, claro. A ver, señor Crespo, doulle o tempo que considere, Non, veña. a conclusión que pactamos, non se preocupe. Bueno, veña, Teresa Varela, veña, adiante. Conclusións como pactamos e listo. Veña. Bueno, aquí, aínda que non o parezca, estamos falando de sacar adiante uns orzamentos. E tivemos que escoitar o outro día en pleno que non lle parecían uns orzamentos bondadosos. Pois miren, son uns orzamentos adecuados á realidade. E son os primeiros nos que non teñen intervención porque non o quixeron, porque sí que lle ofrecemos negociar, a man tendida para negociar, sobre unha estrutura, porque hai compromisos adquiridos no funcionamento dunha administración, e era o único límite que poñíamos. O resto ofrecemos para chegar a un acordo. É o primeiro orzamento que se pode elaborar despois de terminar de pagar un enterro. Sí, señores, do enterro do parking, porque no 2015 tuvémonos que ver abocados a pagar o parking. E o ano pasado o investimento deste Concello tuvo que ir destinado a facer o segundo pago do parking. Eso aquí non interesa dicilo. Queren facer desgaste dicindo que non confían en nós para negociar. Non lle puxemos ningún tipo de límite nin de traba. Entonces, para confiar ou non, terían que haber chegado con nós a un acordo, sacar os orzamentos adiante e despois ver se os executábamos ou non. Son conscientes, e moito pola súa historia, porque levan moitos anos gobernando e porque teñen unha traición e teñen unha ferramenta detrás para que os asesore, de que non lle dan os números para poder levar a cabo unha moción de censura. O seu único motivo, deberían o deixar claro, é retrasar uns orzamentos para o pobo de Lalín. Nada máis. Moitas gracias, Partido Socialista. Ben, neso abundarei, dicir, eu creo que desde o Partido Popular siguen con certas diatribas, si confianza, desconfianza. Eu estuve sentado en 2 reunións cos membros do Partido Popular. Na primeira emplazámonos para seguir falando dos orzamentos, e na segunda, pois o Partido Popular dixo que non quería pactar os orzamentos, xa é o documento inicial. É dicir, sí que o dixo claramente, viñeron ali 4 representantes e dixeron: nós non queremos pacto. Bueno, pois é lexítimo, é totalmente lexítimo que voten vostedes contra os orzamentos, pero desde logo este goberno lle ofreceu o pacto. Pero podolle contar máis. Por exemplo, cando foi, eu convoquei os diferentes grupos, entre eles tamén o concelleiro Juan José, estaba Toño para falar do DUSI, e dixeronme: no, eso tedes que facer vos, tedes que xestionar vos, nós, pois, mantédenos informados, pero evidentemente non imos propoñer nada, e foi así, non? É dicir, e eu entendo esa posición, podo entendela, pero que non se diga logo que este goberno non tiña vontade de pactar, porque xa tiña. E así foi tamén en agosto do ano pasado, cando estábamos falando do tema das pistas, do asunto das pistas, quisemos pactar e estar recollido nas atas de goberno, e dixemos: isto vai retardar a posibilidade, pon en perigo a execución. E o señor Crespo Iglesias dixo: non pasa nada, por este tempo non vai pasar nada, vais executar igual. Pois non,
Pois non se puido, e hai informes de contratación e de intervención que así din que ese retraso foi o que impideu que aquelo se levara a cabo. Por lo tanto, volvemos sobre esta cuestión de confianza. Hai que sacar os orzamentos adiante. Vos sabedes, porque fostes goberno, que é importante ter uns orzamentos. E é importante, depende de vos nestes momentos. Si pasades a unha estrategia de dilación, ou unha estrategia posibilista. Está claro que tedes toda a legitimidade de quitarlle a confianza a este goberno desde da vosa maioría de grupo maioritario da oposición. Pero eu creo que non beneficia nada que simplemente por votar non hoxe os orzamentos do Concello de Lalín estean un mes máis sen ser aprobados. Por lo tanto, por eso apelo a vosa responsabilidade, como a que nós tuvemos, pois, mercando o parking ou reparando a rolda este, que viñan problemas herdados da vosa xestión de goberno, ou como problema do persoal, que tamén vai ser investigado nunha comisión de investigación, veremos que sai dai, non podemos avanzar nada, pero desde logo en persoal tamén deixastes un problema moi gordo, o que se chama unha bomba de reloxería cun período clave de activación que o voso sindicato, o sindicato que estaba aquí, cando era mayoritario, que aquí só había un sindicato, foi quen de activar para que isto para. 30 segundos. E así está, é dicir, 50 e pico, 55 traballadores, personal laboral, que a Inspección de Traballo decideu declarar indefinidos. E iso non o fixemos nós, pero nós estamos asumindo eses erros de xestión, por responsabilidade. Por lo tanto, eu tamén apelo a vosa responsabilidade para que estes orzamentos non se demoren máis tempo na súa aprobación. Moitas gracias. A PAC, adiante. Ten 3 minutos. Sí, vou tardar menos. Ben, como acaba de dicir o meu compañeiro tenente alcalde Nico, sí que é certo que isto xa é unha cuestión de responsabilidade, porque se chegamos ata aquí, ata esta moción de confianza é única e exclusivamente para poder aprobar os orzamentos que, repito, votaron en contra no pleno do pasado mércores. Decían que nós, este goberno, estamos unidos por un mesmo afán. É evidente que sí. Formamos goberno 4 grupos diferentes precisamente por iso, porque queremos un cambio. E repito, porque somos a alternativa ao que hai e ao que había, e por iso tamén nos presentamos eleccións, non? Unidos por un mesmo afán ou por uns mesmos intereses, é dicir, gobernar para a cidadanía e ter unha praxe de goberno diferente, polo menos a do Partido Popular, non? Por iso estamos aquí. Neste sentido, eu sigo dicindo que eu confío neste goberno e confío en que vostedes sexan responsables e non dilaten moito máis no tempo a aprobación dos orzamentos. Tamén se comentou aquí que hai unha persoa que non falou con ninguén pola moción de censura. É estupendo, porque non podería votar. Entón, a min pareceme, estou no meu turno, pareceme dunha maneira aceptable ter que escoitar neste pleno determinados argumentos. Eu creo que estamos nun lugar como é o pleno do Gobernando para a Cidadanía, no pleno do Concello de Lalín, e creo que nese sentido debemos a cidadanía un pouco de intelixencia, non? Que é o que aquí case diariamente non estamos demostrando. Incluso a veces tamén me podo incluir eu mesma. Porque os espectáculos que se forman aquí en numerosas ocasións son bastante noxentos, como por exemplo o pleno do pasado mércores, un pleno dunha calidade horrorosa, un pleno no que nin sequera se debateron os orzamentos, un pleno no que nin sequera se deu unha alternativa aos orzamentos, nin sequera houve emendas, nin sequera houve unha emenda a totalidade. Negociamos con vostedes no seu momento, tal e como se destacou aquí, e nin sequera obtivemos resposta. Tivemos unha reunión de negociación na que si a negociar ou non, e o día seguinte, a pesar de ter falado do tema de reunirnos os portavoces co Partido Popular, o día seguinte ese pacto non desapareceu pola vosa falta de lealdade.
escoitando argumentos nesa reunión tan lamentables como a que as redes sociais temos que cortarnos un pouco o goberno, porque nos portamos mal nas redes sociais. Así que o que sí que pido, por favor, é un pouco de responsabilidade e algo de dignidade, sobre todo pensando na ciudadanía, que creo que estamos aquí, tanto oposición como goberno. Moitas gracias. BNG. Sí, isto dos tempos eu tampouco levo ben. Nada, desde o BNG o temos claro, non? Eu insisto na mensaxe que queremos lanzar, que teñen unha oportunidade de amosar as súas diferenzas con este goberno tremendas nas distancias que vostedes queiran marcalas, pero o único que van lograr botando abaixo esta cuestión de confianza é demorar exactamente, bueno, depende das publicacións, 45 días o que é a aprobación dun orzamento. Un orzamento que falemos dele, iso sí que lles molestou terriblemente que digamos que vostedes non se pararon nel. Bueno, pero falemos do orzamento, vale? Falemos do orzamento e digan precisamente porque non queren que os veciños de Lalín estén sin orzamento, que vostedes prefiren que non teñan orzamento, que teñan un orzamento que reflita a maior baixada da historia de impostos neste concello, que ten autonomía financiera, que é o maior orzamento desde o ano 2012 incluído, por certo, que desde logo votan e poñen en dúbida coa súa actitude inversións tan importantes de máis de 5 millóns como son os fondos europeos a través do DUSI, que desde logo contempla tamén o que é a antigüedade dos traballadores, etcétera, etcétera, etcétera. Estos orzamentos que estamos discutindo, aquí non se está debatindo outra cousa. Mire vostedes, organigrama que precisamente confira o regulamento para esta cuestión de confianza é personalista. Seguramente as corporacións a lei son moi personalistas nese sentido. Pero isto non é unha cuestión do alcalde. Isto é unha cuestión do goberno no seu conxunto. E que este goberno non dubida en ningún momento en tirar dunha ferramenta por unha cuestión de responsabilidade. E que nese sentido, claro, vostedes están poñendo coa súa actitude cuestións como que este goberno non poda facer operacións de decreto, que estemos en 300.000 euros de diferencia entre ingresos e gastos para executar, que desde logo se poñen programas en dúbida. Mire, hai cuestións moi importantes para nós. Admitan que non quixeron negociar. Non vayan de víctimas vostedes. Non se atrevan a seguir con ese insulto á cidadanía de planidade e as cousas destas tan desagradables. E vostedes sábenno. E nós quixemos, sinceramente, facer ese acordo. E como ainda sacaron a colación, unhas palabras miñas, non teñan tanta jeta de seguir con esa argumentación que non é certa. E nós, desde logo, e desde o BNG, tamén lle queremos dicir unha cousa. Nós non temos ningún problema, e públicamente lo decimos, e pensamos que ten que ser así en crear espazos políticos de estabilidade. Non temos ningún problema. E despois de hoxe tampouco. Este goberno pon o marcador a cero, se vostedes queren, para sacar os temas importantes. Pero sexan responsables para que isto sexa así. Vostedes saben que teñen cero oportunidades para prosperar unha moción de censura. Cero. Porque non teñen os votos, porque o voto do concelleiro Trálfuga, como computa un máis, é imposible, e tamén un ruxe, que foron entre pasillos dicindo ningún concelleiro, que obviamente non temos dúbida, pero tampouco a lei permite que ningún concelleiro que votou a favor dos orzamentos cambie o voto en 6 meses. Por lo tanto, é imposible que isto prospere ninguna moción de censura. Por lo tanto, insisto, propicien con unha abstención como mínimo que sexa unha realidade que o Concello de León e os veciños teñen orzamentos. Sí, o concelleiro non ha escrito. Perdón. Que das verbas deste alcalde poida saír a palabra cortesía é cando menos deprimente. Cortesía é como vostede tratou a veciños de Lalín que non opinaban igual que vostede. Este vai ser a miña homenaxe para un veciño que foi recortado dunha foto por opinar diferente que vostede.
Esa é a súa forma de actuar. Vostede recorta. Hai probas. Vostede é capaz, e esa persona non nos acompaña hoxe neste pobo, nin pode estar para dicilo, pero eu teño as probas. Vostede trata así a xente. Vostede a quen non lle vai polo seu rego, corta dunha foto e aparecen 40 persoas e esa persoa non aparece. Vostede estigmatiza. Eu non podo apoiar iso. Pero falemos de cousas máis reales. Aquí hai publicidade neste Concello non reglada. Aquí hai uso de espacios públicos ilegalmente. Quen nos cobra? Quen cobra eses cartos que poden estar dentro do que sería diñeiro en B? Intentouse non respetar a Constitución española neste pleno. Sí, vetando as crenzas religiosas de xente. Eu non podía pasar por alto cousas como estas. Por eso me tuven que ir do Concello. Por eso me tuven que ir do Goberno, perdón. Apostei e retei a apostar a quen quixera a miña dimisión contra 1 millón de euros de director de personal. Nadie recolleu o guante. Eliminouse a UNED. Señores, aquí hai xente que non pudemos estudiar en colexios privados. Pido que se pidan disculpas á familia Agulló polo trato que se lle está dando a certas persoas desa familia e, sobre todo, por non falar con todos cando foi a moción de Trillo. Si vostede quere decir que Federico Trillo é persona non grata en Lalín, eu digo que Pablo Crespo tampouco é persona non grata en Lalín. Señores, como podo votar a favor dunhos presupostos, como podo estar nun goberno no que se aproban cuestións en pleno e esas cuestións non se ven reflectidas no día a día, donde teño que ir a valedora do pobo para empezar a poder facer unha fotocopia no Concello, donde se me eliminou a miña línea de internet e a miña base de datos do teléfono. Como podo estar eu apoiando un goberno que paga retribucións aos grupos políticos ilegalmente? Como podo estar dentro dun goberno que dá compensacións económicas cuantiosísimas para comprar vontades? Que é unhos presupuestos onde hai para asignacións deste tipo unha exageración de cartos para ese autobombo personal que están aquí. Como podo estar cando unha persona, un fillo dun sindicalista afamado deste pobo é capaz de levantarse para poñer unha palabra tránsfuga e utilizando a esa persona 30 segundos e dándolle a esa persoa asignacións cuantiosísimas para que fagan ese traballo? Como non vou votar a favor como non vou votar en contra se aquí hai cartos, hai solvencia económica, está saneado este Concello? Que problema hai por retardar un pouco máis ou un pouco menos a aprobación destes presupostos? Vostedes presumen de que restan na débeda. Na débeda fai no restar, señor, unha lei de Madrid. Despois, sin embargo, son capaces de presumir de que esa débeda a descontan vostedes. Sin embargo... Señor Cruz, moitas gracias. Estou dando exactamente o mesmo que os demais. Moitas gracias. Establecemos un turno de conclusións que a mí me gustaría pactar, eu non teño problema. Señor Crespo, que opina do tempo? A ver, faga unha proposta. Ben, pois fago unha proposta. E é que no turno de conclusións, xa que falaron 4 do Goberno, e nós, como grupo mayoritario, nos tocou unha sola intervención, dese conta que falaron por 4 de nós, incluso cos minutos de gracia que me dou a min, tamén lles dou ao portavoz do BNG, tamén lle dou a varios portavoces, non? Por lo tanto, eu entendo que o regulamento, en estrito senso, non o teño aquí diante, pero que dirá que as intervencións que son de menor a maior. Entón, eu pido que para o turno das conclusións se fagan as conclusións de menor a maior e que realmente Vostede vai cambiando o regulamento según... Non, pregunto. Estou preguntando que as intervencións entendo que o regulamento non di que teñen que ser de maior a menor, senón que ou non di nada ou di ao revés. Mire, todas as corporacións, eu estuve en varias corporacións, as intervencións son de menor a maior. Vostede non se acorda nin do que di. Que di o regulamento? Vostede non ten nin uso da palabra, señor Teniente Alcalde, non está dirixindo, xa sei que lle gustaría dirixir o pleno, pero non está dirixindo o pleno. Nin vostede dirixe. Señor secretario, as intervencións son de menor a maior ou de maior a menor? Vou falar se o alcalde me... Sí, adiante. É
que é certo que temos aquí un regulamento de ano 2012, e nese regulamento dicen desde o principio 8 minutos, despois 5, e despois 5 e despois 3 na segunda ronda. Non hai ese minuto de cortesía, tampouco hai as conclusións, entón, non sei se... Se quere aplicar o Pero regulamento... nas intervencións son de maior a menor, ou eu que pregunto é unha cousa. Señor Crespo, As intervencións son de menor a maior ou de maior a menor? Voulle decir unha Son de cousa. menor a maior. No, perdón, voulle decir unha cousa. Levamos facendo, dende o principio do pleno, de maior a menor. Vostede agora quere cambiálo en función do regulamento... Perdón, porque son 4 contra nós. Deixeme rematar. Agora pretende, según o regulamento, facer de menor a maior. Tamén di o regulamento que non hai conclusións. E eu acepto que haxa conclusións. Entón, se xogamos así, xogamos todos. Quito as conclusións e punto. O sea que vostede verá. É dicir, eu quero que fale. Faga o que queira, se No, quere quitar pero as conclusións, eu ao salir daqui dou unha roda de prensa e xa está. Pero dase conta de como está... Pero faga como Parece queira. que está en Barrio Vamos a ver, vostede faga como queira. Mire, Empece o turno o de regulamento reconocemos todos os grupos políticos que é caduco e trasnoitado, vale? Xa se recoñeceu non agora, sempre, desde sempre, que había que facer un regulamento novo. Eso estamos de acordo todos. Por lo tanto, pois moi ben, non pode ser que durante os plenos normales non se lle faga caso ao regulamento e neste pleno haxa que aceptar o regulamento, vale? Eso que non é normal. Bueno, señor Crespo, venga, adiante, o que queira. Parecelle ben 5 minutos... Digo, porque senón volvemos... Non se preocupe. Digo se lle parece ben. A ver, estou falando con vostede, hombre. A ver, eu único que pide é que non me interrumpa. Eu non lle quero interrumpir, pero cando cheguen os 5 Pois se non minutos... me interrumpan, se non me interrumpe, Creo que non me interrumpe, A ver, chéganme. vai ter razón algún que di que isto parece unha guerra de egos. Estou sendo absolutamente flexible sin problema. O que lle estou dicindo é que se pactamos 5 minutos, son 5 minutos, ainda que lle poda dar un de cortesía. Creo que estou sendo absolutamente constructivo. Que non lle estou... Aparte, creo que non lle interrumpín absolutamente nada. Ou interrumpinlle durante este pleno. Que maneira de Sí, facer? pregunto, lle interrumpinlle durante este pleno? Creo que non. Pero se eu non lle estou acusando de que me interrumpira. Estame dicindo, non me O interrumpa. único que lle estou dicindo é que despois de min interveñen 4 grupos que son minoritarios comparados connosco. Só eso, estou lle facendo ese apunte, non lle estou interrumpindo. Empece durante 5 minutos co turno de conclusións. Moitas gracias. Ben, señores do Goberno, desde o noso punto de vista, desde o punto de vista do Partido Popular, vostedes non están á altura. E non están á altura, unha vez máis, porque siguen afirmando que non é. Claro, no seu turno de intervencións que terán despois do grupo mayoritario, dirán o contrario, pero a min eso dame igual. E están afirmando que non é por dúas razóns, que esgrimiron aquí. Os orzamentos, cando nos deron tarde, mal e arrastro, despois de 4 meses que nos dixeron que nos iban dar para pactar, cando non los deron, nin siquiera os habían cotexado técnicamente, como quedou claro que despois non cumprían a regla de gasto. E como non cumprían a regla de gasto, por eso que nos dixeron que había que negociar, despois non se podría negociar. Por qué? Precisamente por eso. Por lo tanto, dernos un documento fallido. Como non nos podemos fiar de vostedes? Siguen afirmando que as pistas están sin adxudicar por culpa nosa. Quedou claro no último pleno ordinario que as pistas, se ese mes que vostedes perderon sin pactar connosco, cando despois pactaron, o trouxeran pactado ao primeiro pleno, esas pistas estarían feitas. Por lo tanto, é culpa de vostedes, non é culpa nosa. Pero vostedes sigan instalados na mentira, que é algo que creen que lle dá resultado. Eu non sei a corto plazo se lle dá resultado. A largo, espero que non. Mire, Lalín está sendo víctima e refén dos egos dos grupos que compoñen o goberno. 4 grupos que miran polo seu, que é lexítimo, pero que din unha cousa e fan a contraria. Dicen que o interés xeral está por encima do deles, pero logo observamos como se traballa. E logo observamos como nos meten un orzamento donde as partidas que se dedican a cousas varias e, sobre todo, festexos e demais historias, están blindadas no orzamento. E logo despois deixan para suplementar partidas como as da AED, donde saben que hai un acordo plenario para dar 60.000 euros e no orzamento vai pouco máis da mitad, porque saben que cando traigan esa modificación de crédito nós non ímos votar en contra. Ou saben que teñen que suplementar os servicios sociais, pero saben que non ímos votar en contra. Sin embargo, aquelas partidas que saben que lles ímos votar en contra, deixanos perfectamente blindadas. Saben que? Se nós tuviéramos mala fe, que non a temos, faríamos como en Pontevedra, donde a oposición lle emendou ao alcalde os orzamentos que despois tiña que aprobalos con moción de confianza, pero emendados pola oposición. Que fixo?
Obviamente non someteu a moción de confianza eses orzamentos. Esperou que faltara un membro da oposición para convocar un pleno extraordinario urxente e aprobar os orzamentos. É unha trampa legal, pero non deixa de ser unha trampa. Nós aquí somos conscientes de que o orzamento leva blindadas esas partidas. Somos conscientes. E somos conscientes tamén de que cando traigan aquí, nós vamos por responsabilidade a votarlle a favor. E, señor Vilariño, a moción de confianza é o que é. E a moción de censura é o que é. E sábese cada unha cando se sabe. Por tanto, vostede, inda que xoga de vino, que ten todo o dereito do mundo a xogar, a moción de confianza é unha cousa e a moción de censura é outra. Nós, de momento, que eu saiba, ainda non falamos de moción de censura. Que eu saiba. O que pasa é que é certo que os xornalistas me preguntaron, pero que eu saiba non falamos de moción de censura. Pero voulle dicir unha cousa. Andarás e verás. Hai un ano, por estas datas, falar de moción de censura aquí parecía unha utopía. Pero si nós, como afirman algúns de vostedes, por detrás, porque a cara non o din, temos un pacto secreto, o señor Cruz e máis eu, sabe que houbéramos feito? Eu simplemente, se non o sei, teño que preguntalo. Eu houbera dito ao señor Cruz, mira, non te vayas do goberno, eu presento unha moción de censura que é legal e ti votas por sorpresa e quitamos o alcalde. Sí que era legal facelo. Por lo tanto, se quixéramos facelo, sí o poderíamos facer, pero mire, eu son daqueles que defende de que a maioría hai que conseguila nas furnas. Por lo tanto, nós puxonos o povo na oposición e respetamos esa posición do povo. E saben que lles digo? Que nós, a partir de agora, marcaremos a nosa propia folla de ruta. Non la van marcar vostedes. Deixamos un concello moi ben xestionado, que vostedes nunca o agradeceron porque sempre dixeron o revés. É dizer, a mí pareceme moi ben que agora presumen das maravillas do Lalín Arena, que ningunha cidade, hasta cidades grandes non teñen ni siquiera esa infraestructura. Pareceme moi ben que este concello agora valga para que Samsung faga aquí un anuncio para todo o mundo. Pareceme moi ben que o criticaran hasta a sociedade. Eso e tantas outras cousas que nos fixemos. Nos fixemos todo mal en boca de vostedes e ningunha cousa ben. Eu segurolle que nos equivocaríamos, pero algunha cousa si a fixemos ben. Moitas cousas fixémolas ben. O que vostedes están é paralizando. Levan 2 anos cunha involución democrática e paralizando o Concello de Lalín. E é moi grave o que afirma o concelleiro nun escrito. Eu xa sei que as cousas hai que collelas con pinzas, pero é tremendamente grave o que afirma. Señor alcalde, para rematar, nós non confiamos en vostede e non lle pode estranar. Por lo tanto, imos votar en contra porque entendemos que este goberno é unha componenda de 4 amigos que se dedican a darse laudes mutuamente e sin darse conta de que o interés de Lalín ten que estar por encima do interés dos grupos políticos. Moitas gracias. Moitas gracias por ceñirse ao tempo. Teresa Varela, compromiso. Bueno, escoitar aquí co esqueleto do orzamento non foi elaborado pola interventora. Eu creo que, Marta, chegou o momento de que expliques que o elaboraches ti, porque basicamente é así mo está ratificando. Foi un esqueleto elaborado pola interventora e minten novamente, porque decían outro día que non lle habíamos entregado o borrador. Ensinei vos os recortes de prensa no que demostraban que sí que se lle había entregado. E como non, volven mentir. Dicindo que non foi elaborado polo técnico, pero o técnico sí que veu con nos a reunión e así o manifestan as fotos tamén recollidas na prensa. Tuvemos a interventora nunha reunión na que estaban varios membros do Grupo Popular para que lle plantexaran todas as dúbidas que tuveran. Non lle plantexaron ningunha, porque a vos non vos interesa levar a cabo uns orzamentos, interesa vos desgastar un goberno. Isto non é unha evaluación do alcalde, isto é unha moción para intentar sacar un orzamentos adiante para que se poida beneficiar o pobo de Lalín. Son os orzamentos nos que están incorporados os acordos plenarios. Pedimos ao señor secretario que elaborase un informe. Está elaborado o informe do señor secretario e acompaña esa documentación para ratificar este extrema. Quedou patente moi claro en todas as intervencións que tuvo a oposición que o único que os move é retrasar as cousas e bloquear. Estamos nun novo tempo, nunha nova maneira de facer política e creo que o sistema de facer oposición debe ser construtivo. Eso sí que o entendería o povo.
En 2 anos estaremos novamente ante as urnas e aí vanlle ter que dar explicacións de cantos atrancos nos puxeron no goberno. Moitas gracias. Moitas gracias. Partido Socialista. Ben, a vista está que acabamos de ver ahora que o Partido Popular non quere pactar casi en ningún caso. O único que buscamos normalmente é a chantaxe, non o pacto. E iso é unha tónica xeral, é dicir, coa excusa de dicir queremos pactar, nos sentámonos, volvémonos sentar, e sempre nos estamos sentando. O Partido Popular fai unha estrategia de dilación, casi sempre que nos sentamos para falar, e esa estrategia de dilación, pois, queda moito máis patente, porque o Partido Popular sabe que votar contra esta moción de confianza, e o sabe ben, estamos retrasando a aprobación dos orzamentos. Eu volvo a dicir, se van presentar unha moción de censura, polo menos preséntana rápido. E preséntana rápido e, como repito e fixen na miña primeira intervención, o que perda para a súa casa. Se perdemos nós, eu tamén me irei. Pero se perden vostedes, algún de vostedes... No. Me vou, digo, señor Crespo, voume para casa. Voume para casa. Para casa. Non dixen, sigo na oposición. Voume para casa. Pero espero que algún de vostedes tamén teña esa responsabilidade. Espero que así sexa. Eu creo que están perdendo vostedes unha gran oportunidade de dicirlle ao pobo de Lalín que son un grupo político responsable. Están vostedes perdendo a oportunidade de desmarcarse da indignidade política aquí reflectida no concelleiro non escrito ou tránsfuga, como se prefira. Teñen esa oportunidade hoxe. Mire, nós sabíamos que isto non era un camiño de rosas cando chegamos aquí. Sabíamos dos atrancos que nos íbamos a topar. Evidentemente non esperábamos que houbera un concelleiro tránsfuga. Eso é certo. Pero aquí está. E iso únenos máis. E quero rematar con unha frase do Principiño que decía: terei que superar 2 ou 3 ourugas para coñecer as bolboretas. E iso que estamos facendo con esta moción de confianza. Moitas gracias. A PAC. Xa non te poño o cronómetro porque... Despois del Principito, a ver que nos dis, Lara. Adiante. Ben, xa para rematar, vou ser tamén moi breve, non? Ao longo de todas as intervencións ou dos argumentarios que se foron escoitando aquí por parte da oposición, sí que é certo que é unha cousa que me cabrea soberanamente a falta de coherencia. Nun primeiro momento, onde o Partido Popular se dixo que neste goberno cuatripartito, este goberno de 4 forzas, hai diferenzas, e por outra parte, cito textualmente, o que se manifestou aquí foi que nos estamos dando laudes todo o tempo, é dicir, unha cousa ou outra, ou hai diferenzas ou nos estamos vanagloriando todo o tempo, non? Dende logo que as diferencias tamén é productivo, porque somos 4 formas diferentes, 4 forzas diferentes, e obviamente ás veces hai diferenzas, pero diferenzas que dunha forma ou outra imos solucionando polo ben da cidadanía. E de feito, a vista está que socialmente as 4 forzas que formamos este goberno nunca manifestamos discordancias máis aladas que xa sabemos, non? E isto é algo que na xestión non está, que na xestión do goberno non está palpable, é dicir, non estamos xestionando o goberno da mellor forma que podemos, dende o outro lado, dende o lado da esquerda, repito, porque isto xa é unha cuestión ideolóxica tamén, se nos comprometimos a estar deste se eu me comprometo a confiar en Rafael Cuíña como alcalde é porque confío nesta alternativa de goberno, confío no cambio, co cal, dentro do Partido Popular, creo que as leccións que nos teñen que dar son máis ben poucas, porque o único que saben é vender que fixeron unha boa xestión, que fixeron un Lalín Arena un concello como este, porque ao fin e ao cabo é a vosa tónica xeral, a tónica xeral do Partido Popular. É dicir, xa non é un despotismo ilustrado, non é todo para o pobo sen o pobo, senón que nin sequera é nada para o pobo, porque este concello, dende logo, para o pobo non é. Este edificio non é para o pobo. E, dende logo, a especulación que durante os anos de goberno estiveste levando a cabo é bastante lamentable, non? É dicir, únicamente saben vender que fixeron un Lalín Arena, fixeron un concello e, ainda por encima, nós temos que agradecerlo. E nada máis. Moitas gracias. BNG.
A ti sí que te poño o cronómetro. Non, concluyo eu. Ya, adiante. Pero... Home, se non quere que non fale eu, podémolo pactar tamén. Señor Vilariño, adiante, por favor. Porque iso lle preocupan que falen 4 e unha maiores que fala non lle preocupa nada. É curioso, non? Fala de 4, pero hai outro maiores que como lle enche, claro, como lle enche o oído non lle preocupa. Home, xoguemos coas cartas e marcar para todos, non? E eu non serei sospeitoso como se queren ter aquí 70 turnos. Realmente eu non teño problema iso. Por certo, moi rapidamente, non perdo un segundo para non quedar sin tempo. En Pontevedra os orzamentos últimos aprobáronse por abstención, se non me lembro mal, da Marea. Mire, eu non son nada adiviño, como vostede dixo, non? Son unha persoa de pouca fe, tamén o digo, e tampouco entendo que se podan romper gobernos por estas cuestións de fe. Así entendo moitas cousas, pero desde logo son máis científico e máis de ser posibilista no sentido de que se sitúen, eu creo que hoxe teñen un momento, e así o digo sinceramente, e sin ningún tipo de segundas, eu creo que teñen hoxe un papel importante para deixar de ser un arma de destrucción dos intereses dos veciños de Lalín, que non creo que vostedes, insisto, xoguen ese papel, pero desde logo as consecuencias, se hoxe votan abaixo esta cuestión de confianza, vai ser iso, ou desde logo facer unha oposición responsable, que mire, nós nunca votamos a favor dunhos orzamentos na oposición. Estou convencido que nesta situación sí que o faríamos. Mire o que lle digo, estou convencido, é casuística, pero sí que estou convencido, como lle demostramos desde logo moitas veces, cando desde logo na Xunta non gobernaron vostedes. Eu tamén lle digo para a súa saúde, porque vexo que lle doi moitísimo. O Concello de Lalín nós nunca o faríamos, nós nunca o faríamos. Valeu 13,5 millóns aproximadamente. Agora, nós teremos a responsabilidade de poñer en valor o que hai. E se non propoñen unha moción, que tiremos isto abaixo. Pero, de logo, temos a responsabilidade, e digo isto pola súa saúde, porque en breve tamén vai haber anuncios sobre este Concello que vexo que sufren moito e que van seguir sufrindo sobre o mesmo. Uns, desde logo, dilapidaron os cartos e outros intentamos poñer en valor esos cartos que non son do Partido Popular. Cando falan do Concello parece que os puxeron vostedes, sino que son dos veciños de Lalín. Por certo, un Concello que casi me poñen a huevo, que valeu casi como orzamento que vostedes están votando abaixo. Miren do que estamos falando. E no BNG, desde logo, tamén deixar claro unha cousa, porque é un argumento que vostedes esgrimen, claro, moi interesadamente. Nós non estamos aquí por ser amigos de ninguén, nin tampouco enemigos, por certo. Eu neste goberno teño amigos, coñecidos, e se me pregunto sempre que, desde logo, cando deixe a política, terei un hola e adiós seguramente. Pero eso non é a cuestión de polo que nós estamos aquí. Non estamos aquí para facer políticas distintas. Políticas distintas as que vostedes fixeron, tan lexítimas como as de vostedes. Pero por eso estamos nós aquí. E os amigos, en clave persoal, que obviamente os teño neste goberno, son para presumir por fora deste ámbito. Pero deixar claro que nós non estamos aquí. Deixen de esgrimir ese argumento, desde logo, BNG está, pero tampouco está, e quero tamén dicirlle isto para sacar o PP do goberno. A nós non nos move no goberno. A nós nos move estar no goberno para levar políticas alternativas ás que aquí se estaban levando. E iso é o debate, e iso é o orzamento que temos hoxe que discutir. Insisto, eu non quero chegar a unha moción de censura que non imposible, non porque vostedes queiran, que non poden. Non enganen a sociedade. Vostedes legalmente non poden que prospere. Poden presentala, pero nunca que prospere. Eu quero que hoxe vostedes fagan un acto de responsabilidade, que eu serei o primeiro en aplaudirlo, e que permitan que se aproben estes orzamentos. Porque a ver como vostedes explican á cidadanía que por culpa dun caprichito van ter os veciños e veciñas de Lalín sin orzamentos 2 meses máis. Porque o seu argumento, que a Jeta, faz unha gran aportación e a de Pincho na súa línea. Mira, como vostedes, eu espero que este tempo que me quitan poda recuperalo.
que debeu ser sobre 1 minuto. Quedanche Polo- minuto e medio. Polo tanto, o que quero dicir, sí, é que é unha cuestión para nós moi importante, e insisto, vostedes o que queren é bloquear isto. Como vostedes poden decir que os orzamentos os presentamos fora de plazo, que son tarde, que se van a aprobar no mes de agosto, e resulta que precisamente a súa estrategia política, dilatar o máximo posible estes orzamentos. Insisto, non fai falta ser moi listo para saber que tiñamos esta ferramenta legal para aprobalos. E podemos facelo en outubro, sin ningún problema. Díganme vostedes que era o que non lo impedía. Pois non lo impedía querer chegar a espazos, como lle dixen, de consenso con vostedes. A espazos mayoritarios, que son vostedes, como lle dixo a concelleira Teresa Varela, que nos van ter que explicar á cidadanía. O único que van gañar hoxe con ese pacto que entre vostedes teñen é facer que os veciños de Lalín estén 2 meses máis sin orzamento. Non hai outra posibilidade. E expresar, teñen mecanismos suficientes de sobra para expresar o seu descontento con este goberno. Plenos extraordinarios, o que vostedes queiran. Eu xa aquí dicir o que lles dé a santa gaña. Pero non se entenderá, a ver vostedes como explican que dilaten no tempo os orzamentos para os veciños de Lalín. Non lle tiran os orzamentos a este goberno. O que están perxudicando son os cidadáns deste pobo que, desde logo, non se merecen ter un pacto como que teñen que dilapide a vontade popular e tire abaixo, desde logo, uns orzamentos como estes, que vostedes negaron a consensualos e, polo que ve, tamén a aprobalos. Moitas gracias, señor Vilariño. Concelleiro non ha escrito. Non é a miña culpa que non den gastado os cartos do 2015 e o do 2016. Non actuar é delito, señor alcalde, e vai ter que decirlo diante do xuez. As baixadas de impostos ás plusvalías quixoses aplicar aquí Nicolás, dicindo que como xa falara delas xa se elimináramos, pero aquí o voto que eliminou as plusvalías foi outro voto. Vostedes con falar xa está, non me vou estender nesto. Vostedes impuxeron e non negociaron as carteiras do goberno. Xente que está sentada do goberno fixo esta crítica. Xente que non se sentía a gusto ca carteira que tiña e que afirmou que no mes da investidura nadie o chamou. Eu mesmo entrei por esa porta para dentro sabendo 15 minutos antes que a dedicación exclusiva de Nicolás era absoluta en vez de media jornada. 15 minutos antes. Eu non podo non deixar de falar estas cousas. Quen negociou comigo? Xa, non antes, sino agora. Nada. Estou vetado totalmente para negociar. Desmontado queda que non se fan as cousas pola miña culpa, porque vostedes teñen 6 para montar unha moción de confianza, eu non os quero fastidiar porque nunca falei de moción de censura, vostedes son os que non piden a moción de confianza hasta o día de hoxe. Estabilidade económica, sí que hai estabilidade económica. O xuicio do señor alcalde é o xuicio que vai ter este concello. Para cando me respostades por eso? Teño que preguntar todos os días. Van ter que rascar os bolsillos como xa rascaron os bolsillos para non ter que ir diante do xuiz? Sigan rascando os bolsillos. Cúmplense as leis, aquí hai que cumplilas, por mal que nos pese. Se vostedes queren decirle ao señor Montoro que elimine unha lei, que elimine, pero mentras tanto hai que cumplila. E cando el lle obliga a que eses cartos vayan para a deuda, digan que eses cartos van para a deuda por eso e non por outra cousa. A mí tampouco me gusta a lei Montoro. As titularidades, seguimos falando. É absurdo, o que escoitei outro día de Celia Alonso é absurdo. Preocupeime por ler a lei e aquí o señor Concello de Lalín, Celia Alonso é quen ten a capacidade e a competencia de buscar as titularidades. Vostede, e voullo traer e voullo estampar diante das narices. Vai ter que facelo, vai ter que vostede facer o traballo ejecutivo. Oiga. Desconfianzas fundadas, existen desconfianzas fundadas neste Concello de que se multa a xente que a amistades de Juan José Cruz. Hai eso. Non hai diálogo co concelleiro non escrito. As intervencións de Cruz tuvéronse que vetar e vetáronse. E tamén se vetou e se amenazou a medios de prensa. Así mesmo o afirmo e que me leven diante do xuiz porque teño evidencias e probas. Compromiso por Galicia censura estes días o goberno de Venezuela. E vostede no mesmo pleno que esa semana
Compromiso por Galicia censura eso, é capaz de decir que é nacionalista e que se ve moi cerca do bloque. Pois o bloque non o censura. Explíquelle vostede eso á xente. Explíquelle á xente por que me pide a min irme para o bloque. Eu non me quero ir para o bloque. Se non me quero ir para o bloque, pois terei que me votar a donde queira. E a miña vontade é ser concelleiro non adscrito. Hombre, faltaría máis. Que eu lle dixen que non fora para o bloque. Tránsfugas son aqueles que non cumplen o programa electoral. Vostede é un tránsfuga dentro do Concello. Preciosa a prensa. Mire, como non vou falar? Falaron vostedes comigo algo? Falaron cos meus hipotéticos apoios? Vostede está logrando que según se cabrei, e sigo dicindo, estou aberto ao diálogo, estaría aberto a calquera cousa. Non se aprobou por parte do goberno ninguna sola cousa, ninguna sola proposta do concelleiro non adscrito. Ese é un xesto. Vostedes queren firmar, vostedes queren levar os presupostos e escaquearse da moción de confianza, porque teña cuidado que non lle veña outra moción de confianza daqui a diciembre, señor. Teña vostede cuidado. E aquela señora operouse, tuvo unha operación e ustedes traen a traición. Ese é o goberno que ten vostede, a traición. Ahora ten que comer isto e gasta a moción de confianza. A ver se vai ter que pedir outra moción de confianza de aquí a decembro. Teña cuidado, señor alcalde. O plan Dusi. Si alguén negociou comigo unha sola actuación do plan Dusi mientras estuve no goberno, que se levante aquí e que o diga. No plan Dusi impónse todo o que quero, señor Nico, igual que se impoñían outras cousas. Que non había cartos. Como que non había cartos? Desmontado está. Sobran cartos, non dan gastados cartos. Ideas, piden ideas por 13.000 euros. O concelleiro non adscrito ten ideas. E non lle fan falta 13.000 euros para dar a idea en que quere utilizar a piscina. Non lle fan falta. Cerraron grupos para non ter información. A min mismo me vetaron en redes sociales. Pero vostede, eso, fixo cando saleu o goberno elegido. 30 segundos. Os propios compañeros... Perdón, déxeme 2 minutiños por cortesía. Igual que todo. Cerraron grupos de información. Os cartos son para os seus amigos, de 18 en 18.000 euros, e tiro porque me toca. E vostede dalle cartos á familia Cabo Ulloa. Minto, leve mediante dun xuez. Vostede difamou de Florentino, empresario de Lalín, e agora vai comprar un traxe e encárgalle un traxe. Apague o lume como vostede queira. Apago como vostede queira. E só quero decir unha cousa. Non ten máis a palabra. Hai formas de gobernar o Concello de Lalín con modificación de crédito e con moito. Moitas gracias. Seguimos para diante. Bueno, tócame a min. Vou rematar este pleno dicindo varias cousas co espírito máis constructivo posible. Primeiro, o señor Cruz, só me vou referir a vostede, dicíndolle que lle dou moito ánimo no nome do goberno despois de escoitalo e desexo o mellor na súa situación persoal. Eu creo que desexo o mellor porque o vexo, non sei, un pouco alterado e quero o mellor para vostede dun punto de vista persoal, que noto que ten, non sabería como cualificalo. Con respecto ao demais, pois miren, unha cuestión de confianza cara a este goberno e cara a este alcalde, a verdade é que nós sabemos de sobra. Eu, aínda que fun alcalde a primeira vez que me presentei, algo de política presumo de saber e de moverme en termos políticos e saber un pouco de van este tema. Isto non deixa de ser máis que un paripé para adiar posibilidades para os veciños, o cal para min é das cousas máis graves que hai en política, non? Mire, vou dicir unha cousa, vou ser absolutamente sincero en todo o que digo. Eu teño, o Concello adscrito nin o contemplo, o sea, non... Será a primeira vez, sí. Nin o contemplo, quero dicir, forma parte da paisaxe, pero o Partido Popular sei que representa miles de veciños de Lalín, isto é certo. Non vou ser eu quen o negue. E teñen todo o meu respeto. Xa o dixen varios plenos. Eu sei que as loitas políticas son duras. Mire, o señor Crespo Iglesias, e máis eu a veces, si é certo que parece unha pelexa de egos ou de galos, pero eu tivenlle moito aprecio ao señor Crespo Iglesias, foi como da miña familia, non quero entrar por aí tal, é dicir, que eu nunca lle vou facer a vostede unha barra basada, o xogo político, e polo que lle molestase de min, e digo yo por meu pai que está presente, pídolle modestas disculpas. E digo yo por meu pai que está aí adiante, creo que me vai querer. Pido modestas desculpas polo que lle parecese mal. E creo que cara ao futuro temos que abrir vías de diálogo polo ben dos veciños e veciñas de Lalín. É importante, en este momento eu sei que é complicado, pero digo yo de corazón, temos que facer isto polo ben dos veciños. Eu non quero poñer en dificultades os fondos europeos que poden transformar e pode haber un antes e un despois en Lalín, evidentemente, son importantísimos.
Eu si estou orgulloso de que haxa neste momento liberdade sindical no Concello de Lalín. Estou orgulloso de que podamos escoller os alcaldes de barrio democráticamente. E non teño nada contra os anteriores, simplemente que se podan os veciños votar por eso. Eu sí votaría a favor de en unha situación así, se levase este orzamento ao Partido Popular, eu sí, como compromiso, votaría a favor. Outra día expliqueille que eu me sentía moi identificado co PNV, partido no que teño vos amigos, e votaría a favor, como está facendo o PNV en Madrid neste momento, por un exercicio de responsabilidade, como vostedes piden en Madrid, que, por certo, creo que xa o teñen acordado, e creo que é unha boa noticia, por certo. E estou orgulloso de estar ao fronte dun goberno que bateu o récord histórico en Lalín de políticas sociais, de investimento en políticas sociais. E isto é moi importante, sobre todo en época de crise, non? Ata que punto me molesta ter ou non a confianza do Partido Popular? Hombre, eu prefería que algún xa estivese polo ben dos veciños, polo ben de poder facer máis cosas polos veciños, e a táctica de imos bloquear para logo decir que non fan é un tanto perversa políticamente, porque quen se ve afectado non é nin este grupo de goberno nin este alcalde. Se ven afectados os veciños, é evidente. Eu pediríalles que tivesen un xesto, polo menos, de abstención polo ben dos veciños e veciñas de Lalín. Dende un punto de vista máis constructivo posible. Incluso máis adiante abrir, insisto, vías de diálogo para patar máis cousas e que as vendan vostedes sen ningún tipo de problemas para que digan, como dinco das pistas cando van por aí adiante, que gracias a vostedes. Eu estou disposto a ese tipo de negociación sempre, sempre. Eu quero decir que hai cousas que son absolutamente intolerables, como que alguén se dirixa nos termos que se acaba de dirixir a unha persona absolutamente decente, competente e boa xente no persoal como é Celia Alonso. Entristéceme que se poida decir semellantes barrabasadas de alguén como Celia Alonso. Eu creo que é imperdonable isto, desde un punto de vista humano, que non vale todo, que non vale todo. E diríxome ao señor Crespo Iglesias para rematar dicindo que, independentemente desta cuestión de confianza, ten as portas do meu despacho abertas para falar. Espero que teña eu as do seu... Gustaría que me atendese, señor Crespo, porque estou intentando ser... Gustaríame, se é posible. Vale, non se preocupe. Ten as portas do meu despacho abertas para falar polo ben de Lalín do que sexa. Espero que teña eu as do seu despacho tamén. Ten as da miña casa para o que precise tamén. Quero dicilo e digo yo absolutamente en serio. E xa lle dixen unha vez que en este momento é moi complicado, pero que o galla que cando os dous non nos dediquemos á política, e como vimos un enfrente do outro, podamos dar polo menos paseos e lembrar isto como algo que non tivo que ter acontecido, pero que a política provocou. E nada máis, moitas gracias. Procedemos, entendo, a votación, non? Ben, a proposta da alcaldía ten forma de petición, no fondo é unha pregunta. Entón, a proposta di que o Pleno conceda a confianza para seguir no cargo de alcalde presidente desta Corporación de Lalín do grupo vinculada á aprobación dos orzamentos anuais e demais acordos parlamentarios dos mesmos que figuraban na memoria proposta da alcaldía sometida ao Pleno do día 24 de maio de 2017, quedando no seu caso aprobados inicialmente os mesmos, no caso de que lle sexa concedida a confianza, e logo proseguir cos trámites previstos. Entón, eu teño previsto aquí, de acordo co que di a lei, que o chamamento ten que ser nominal. Elaborei aquí unha relación alfabética de concelleiros, vou ir nomeando un a un, ao final nomearei o señor alcalde, e o voto sería a favor ou sí, non en contra ou abstención. Se alguén di alguna palabra distinta ou diferente, podría considerarse nulo. Vale? Proceda. Doña Celia Alonso Caramés. Doña María Álvarez Paz. Don José Crespo Iglesias. Don Juan José Cruz García. Don Manuel Fernández López. Don Nicolás María González Casares. Sí. Don José Manuel Hermida Arias. Doña Raquel Lorenzo Fernández. Don Miguel Ángel Medela do Barro. Doña Eva María Montoto Méndez. Doña María Paz Pérez Asorei. Doña Katia Margaret Procino Toimil. Don José Antonio Rodríguez Fernández. Doña Lara Rodríguez Peña.
Don Antonio Rodríguez Rodríguez. Doña María José Senández Méijome. Doña Teresa Varela Fisteus. Don José Antonio Varela Quintela. Don Tomás Vilariño Fidalgo. Don Francisco Xavier Vilariño Taboada. Don Rafael Luis Cuiña Paricio. Pois case sí. Nulo. Entonces, o resultado da votación son votos a favor 10, votos en contra 11, non. En consecuencia, queda recitada a confianza que había pedido o señor alcalde para que se lle concedera por este pleno vinculada á aprobación dos orzamentos do ano 2017. Moitas gracias, concluímos o pleno. Moitas gracias.